Mañana a las 7:45 de la tarde se abrirá al público el Belén Municipal de Baltar, una apertura que dará el pistoletazo de salida a las actividades programadas por el Concello de Ourense para esta Navidad. El concierto de corales, talleres y teatro completarán el programa cultural que tiene como objetivo llegar a toda la familia y a todos los barrios de Ourense. A premisa, esa dedicación ás familias no seu conxunto, esa extensión ao longo de todo o término municipal, non somente do centro da cidade, e ademais dentro desa filosofía de que alén de cuestións para mirar espectáculos, tamén cuestións nas que se pode participar e crear. Alexandre Sánchez Vidal tamén se refirió nesta presentación a la cesión de competencias negociada en Madrid que afecta a Ourense en tres infraestructuras, el archivo, la biblioteca y el museo arqueológico. Creo que antes do 15 de xaneiro, se os dados non me engañan, cando se ten xa que reunir a comisión mixta de transferencias e onde hai que fixar xa tanto o diñeiro para estes proxectos como que vamos facer con este espacio. El Salón de Plenos del Concello acogerá mañana a partir de las 7 de la tarde la representación de la obra Clara Campoamor e o voto femenino, una lectura dramatizada del proceso que llevó a la aprobación del sufragio femenino en 1931. El guión fue elaborado por la escritora María Xosé Queizán y la obra está dirigida por María Armesto. Cuenta con un elenco de 10 actores. Consta de dúas partes. A primeira parte falan as devanceiras, hai tres personaxes. Está Rosalía de Castro, está Emilia Pardo Bazán e está Concepción Arenal, que son como as tres primeiras feministas impulsoras de todo este movimento en España, non? E en segundo lugar, pois hai unha representación do debate no que foi esa sesión do día 1 de outubro de 1931, onde se conseguiu o voto para as mulleres en España. En Korengril queremos ayudarle. Hemos seleccionado nuestros mejores productos cocinándolos con todo el sabor, en su punto, para que usted solo tenga que disfrutarlos. Korengril, estamos muy cerca de usted.